O prezo da cesta da compra sobe menos, pero segue a subir. Un 2,5% no último ano, segundo un estudo recente da OCU. E iso tamén se está a notar no menú do día que ofrecen bares e restaurantes. Revolto de cogomelos e gulas en glute de primeiro e salmón á prancha con verduras grelladas e salsa de vermú branco de segundo. É unha das propostas do menú deste restaurante do centro da Coruña. Intentamos trabajar con uno de los platos, tanto los primeros como de los segundos y los postres, que no lleve gluten, para tener opciones para la gente que es celíaca. Y nada, es una cocina un poquito diferente, trabajamos tipo un menú ejecutivo que no sea tampoco muy copioso, pero siempre con muy buen producto y muy buena elaboración. Serven cada día entre 75 e 80 menús, 2 pratos e sobremesa ou café a escoller, todo por 14,50 €. Neste outro restaurante poden chegar a sair da cociña ata 200 menús diarios con 4 primeiros e 3 segundos a elixir. Aquí prima a variedade, o prezo 14 € con sobremesa, café e bebida. Cociña tradicional, non sei o que nos dedicamos. A variación que hubo, lóxicamente, foi pois, no precio, pero tamén simplemente se sube €1, polo tanto tampouco non... Eu penso que todo o mundo que está normalmente todos os días no supermercado sabe de que vai. En general han subido un poco los precios, no mucho, se han mantenido, pero un poquito sí que han subido. Creo que é unha opción máis económica que comer de carta. Tamén é unha opción máis rápida porque son entre os menús preparados. O menú segue a ser a opción máis interesante para quen ten que comer fora da casa por traballo.